Bueno, moitas grazas a todos e a todas pola vosa asistencia. Agradecese moito que teñades a paciencia e a iniciativa de vir a chegarvos ata aquí a pasar un rato connosco, non? Bueno, en principio son o moderador, aínda que logo amablemente encorsetou o asunto de que largara algo. Non sei se merece a pena, amable. Sí, non sei. Porque este é un tema inesgotable. Este de falar da paisaxe e do cinema daría para moito. É dicir, é un camiño que se nos metemos podemos perdernos, derivar, ir por corredoiras, por vereas que non tiñamos previsto, e o mellor estamos aquí ata a noite, e mellor que por vos que non o fagamos, non? Así que vou intentar, en principio, non perderme nos árboles deste bosque bueno, dicir máis ou menos 4 cousas. Realmente son 3, partindo do título que aquí nos convocou, que foi o audiovisual como método de reconocemento de territorio, non? O primeiro sería, ambas dúas persoas que teño ao meu carón son dúas persoas que traballan e que xa demostraron con suficiencia, digamos, a súa capacidade para analizar o territorio e a paisaxe, non? E o primeiro, mellor, quería deixar aí un puntiño sobre a diferencia entre territorio e paisaxe. Con permiso da doutora Gallego, como diríamos nun simposio importante, non? Con permiso da doutora Gallego, quería empezar por o concepto de territorio. E o territorio, según a RAG, pois é a terra que pertenece a alguén. É un concepto que provén do dereito civil romano, e o territorio que circundaba unha civitas. Por lo tanto, o territorio define o poder político, digamos, o poder, neste caso, por circunscripcións, digamos, sociais e xurídicas, como, por exemplo, pode ser unha provincia, un territorio, unha rexión, unha nación, etc. En cambio, a paisaxe non. A paisaxe, que é o que, de alguna forma, estamos aquí para falar de cinema e tamén de fotografía en relación co territorio. Pois a paisaxe é a porción de terra que o ollo pode abranguer a primeira vista. Por lo tanto, a paisaxe está, digamos, temos que ubicalo no lado dos artistas. O podemos facelo así, con permiso da doutora. Sí, totalmente. Ao lado dos artistas, non? Entón, ao lado dos artistas, porque foi precisamente esa necesidade de ter un observador o que leva a donde moitos de nós gustamos ca paisaxe. Por exemplo, todos, non sei, eu polo menos, cando era adolescente, me fascinaba ler a Tolkien cos mapas e cos ilustracións, vendo sempre constantemente o territorio, percorrendo o territorio fantástico de Tolkien a partir de ilustracións e de mapas. Ou podemos falar de Dickens cando describe os arrabaldos das, digamos, das grandes cidades, das cidades industriais inglesas, e de alguna forma, o vemos a partir da súa lectura, ou podemos tamén intuir e sentir, digamos, a emoción que nos transmiten os cadros que fan David Friedrich ou, por exemplo, os cadros de Turner, non? Todas esas imaxes que están basadas justamente na representación gráfica ou na dibuixo dunha paisaxe, non? Temos, polo tanto, que a paisaxe a vemos en forma de pintura, en forma de literatura, en forma de fotografía e, por suposto, no cinema, non? A fotografía chegou no século XIX e que a fotografía, a paisaxe mellorou, digamos, a súa capacidade de percibir e matizar moitos elementos da paisaxe, a veces con fotografías en plano corto, en plano general, planos medios, en fin, cos distintos xeitos de angulación e de mirar, digamos, a realidade a través dun aparato fotográfico, pois, digamos, se pode, digamos, construir un discurso sobre a historia, a etnografía e un territorio e a arquitectura sin ningún problema, non? E logo chega o cine, e o cinema que nos vai a traer son dúas cousas que non ten a fotografía, que é o movimento e o tempo, non? O movimento e o tempo, que son os elementos que definen de alguna forma a chegada do cine, e sobre iso é onde máis ou menos quería poñervos unhos exempliños pequeniños e xa deixar que falen os meus compañeiros, non? Cando vemos, non o dixo o presentador, pero aparte de algunhas das cousas que dixo, eu son unha especie de espeleólogo vello que ando buscando sempre polas catacumbas imaxes fílmicas antiguas de Galicia, non? É unha especie de teima que teño de fa moitos anos, unha especie de
buscador de fragmentos de películas, non? E ao longo do tempo da miña vida, poden, de alguna forma, construir un pequeno discurso sobre o que foi o cinema en Galicia e as posibilidades que nos transmitiu, digamos, o cinema para, de alguna forma, facer eso que é o cinema. É a única posibilidade real, verdadeira, de viaxar no tempo, vendo, digamos, eses filmes antigos que nos transportan a fai 100 anos ou a fai mesmo máis anos, e sentir de xeito directo, digamos, como viven, como sinten, como xesticulan, como se visten, como respiran, digamos, as persoas que xa non están entre nós, non? Normalmente, cando vemos unha película antigua, nos fastidia ou nos molesta, ou nos pode molestar, que son blanco e negro, que son mudas, que están cheas de rayas e alteracións por produto da descomposición química, pero todas esas imaxes están cheas de verdade, todas esas imaxes representan un momento e un tempo moi concreto que se viviu nese territorio, non? A paisaxe da película, as distintas paisaxes da película sobre o territorio, o que nos construe o discurso sobre ese lugar, non? E no caso galego, xa vou resumir, no caso galego, pois aquí tamén houbo, a xente pensa que non houbo, que aquí non tivemos así películas antiguas, non sei cantos de vos tedes referencias na vosa cabeza, no voso disco duro de películas antiguas galegas, pero podíamos falar de José Seller, que foi o primeiro, podemos falar de José Gil, que chegou a facer 150 películas das que conservamos 7 das 155 películas, podemos falar de Rei Soto, que fixe unha longuísima película de 6 horas sobre Galicia, que sería unha maravilla poderla ver hoxe. Temos os aficionados que mercaban as primeiras cámaras dos anos 20 e nos anos 30 de 9,5 Super 8. Temos o cinema de ficción que se fixo nos anos 20. Está Antonio Román, José Suárez, Carlos Velo. Hai un conxunto de persoeiros que, lamentablemente, non están chegando, digamos, ao público galego, nin siquiera digamos, os profesionais do audiovisual, porque están de alguna forma secuestrados ou agochados na Filmoteca de Galicia, sen un plan realmente de difusión e de potenciación dese material, non? E, sin máis, vou empezarmos a poñer uns exempliños e con iso vou pasar aos meus colegas e facervos unha reflexión sobre o poder das imaxes antiguas, sobre a capacidade que teñen para abocarnos ao paso de tempo, para sentir mesmo o que sentiron noutros tempos persoas que viviron connosco, non? Vamos a empezar por unha... Como voa con isto? Isto non... Vale, perdón. E agora aquí está. Vamos a empezar por la primeira e así, pois, si vos metí un poquinho de sono, despertades. A primeira é unha reportaxe de 5 minutos de imaxes de José Gil, pioneiro do cine en Galicia, e vades a ver unha das claves, un dos elementos cos cuales podemos enxuiciar, digamos, o cinema antigo, non? Os José Gil e as persoas que fixeron cine en Galicia, cine profesional, facían películas producidas pola emigración. Por lo tanto, o que facían sempre era imaxes positivas, imaxes que intentaban empoderar os galegos que estaban máis aló, en Argentina, Uruguai, México ou Cuba, para que se sentiran orgullosos, digamos, do seu país. Entón, vemos que todas esas películas están atravesadas por sinais de modernidade. Pois vemos que nos chamaría moita atención, vemos que, por exemplo, un montón de fábricas, que cando imaginamos a Galicia de fai 100 anos, non imaginamos que aquí houbera fábricas, pois hai un montón de fábricas. Vemos a roupa da xente os fines de semana, os sábados e os domingos, que vai a xente ben vestida, non vai, como tamén a veces nos imaginamos como iban os nosos devanceiros. Podemos ver que os paraguas se utilizan no verán, ademais de no inverno, para protexerse do rayola do sol. Podemos ver que as árbores, digamos, os bosques, os que nós entendemos que había bosques nos montes, pois estaban sin árbore ninguna, están pelados os árbores, en fin, hai todo un montón de cosas que me chaman a atención. Entón, vamos a empezar por José Gil.
Baixa un poquinho a luz, non? Isto son imaxes... Estamos vendo Vigo. Vedes que Vigo parece unha... Isto son imaxes dos anos... Do ano 25-26. Vemos un tractor enorme, un camión que está cargándose no Peirao de Vigo. Vedes que quen leva ese tractor? Unhas vacas cachenas. O tractor americano conducido polas vacas. Moi potente como imaxen. Vemos os barcos de migración. Aí vemos os emigrantes que van todos cara para ir no barco. Había que coller un barquiño para chegar ao digamos, non era un embarque directo como é agora, pero bueno, aí temos. Temos a fábrica artística, a fábrica máis importante de España de latas de conserva e de folla de lata. Esa é a zona de diseño. Vedes que a mirande parte das currantes son mulleres. Son conceptos, digamos, tópicos que se poden rachar algunhas das creencias que temos cando falamos do pasado. Troquelados, aí van as latas que van rumbo a toda a industria pesqueira, a industria conserveira da baixo. Un homenaxe aos Lumière, vemos aquí, toca a fábrica, a saída de fábrica dos obreiros. Este plano son de distintos anos, pero está entre o ano 24 e o ano 28. Todas as imaxes acabades de ver. E unha produtora. Vámonos ao campo. Isto en Fornelos. Esta é unha película feita no ano 31, pagada por un sindicato agrario e por a Sociedade de Emigrantes de Bos Aires, en Fornelos de la Ribera, bueno, na zona de Pontevedra, e vemos todas as faenas tradicionales do campo. Intentade ver que a xente non todas as imaxes de que vemos, digamos, que podemos ver do pasado, a xente está como optimista, contento, casi como sentindo que teñen futuro. Esa eu que levo, digamos, papado por estas imaxes antiguas, é unha sensación que teño moi clara. A feira de Pontareas, a tope, mirade que ambiente. Os nenos que van ao colexio, que saben, polo tanto, ler e escribir. Aquí están todos moi ben vestidos porque de hoxe dicir mañán ven un señor a facer unha película de vida e todos guapos. O mellor foi así, pero aí están. Pontevedra é profunda, pero en fin. E isto é un fespongo que hai tamén aí pola zona de Fornelos, na comarca da Paradanta. Esta é unha imaxe así moi telúrica, parecen unha masunción aí, e toda a xente que vai á festa. Por culpa de festas como estas estamos aquí nós, imaginamos. Pero non sei se vedes ben a festa, pero bueno, vemos que a xente ten dignidade, ten dignidade, a mirada, unha mirada a cámara limpia,
e feliz. E aquí están dicindo os de Bos Aires: vide pa aquí que o viño está moi bo, aquí vos esperamos pa festa do ano que ven. Están saudando a xente de América a través dunha película. Que gustou, non? Bueno, entón, segunda, ahora vamos a ir a Ferrol, no ano 27. Como os cineastas buscan os elementos de modernidade no territorio, que pensades que escolleren de Ferrol? Obviamente a industria naval, obviamente. Así que isto pertenece a unha película que se chama Un viaje por Galicia. A película dura 2 horas. E, bueno, como estábamos aquí, isto xa é mudo, xa non está sonorizado. Pero se analizáramos moi polo miúdo todas estas imaxes, e a película estuvera ben restaurada e tuvera a definición que teñen que teñen as 4Ks cando as películas están ben restauradas, pedíamos moitísimos trocos no paisaxe, non? A cantidad as urbanizacións que se fixeron no redor da ría. Esta é unha panorámica, o único movimento que podía permitirse un cineasta de 1927-28. Non existían os drones, vale, nin por estilo. Pero vedes aí como esas parceliñas, non hai moito arborado, non hai bosques, e aquí vemos o tradicional de Ferrol, que xustamente está seleccionado para que vexades a representación da modernidade de Galicia, neste caso a través da súa industria naval. A película dura 2 horas, e ao longo desta película sae prácticamente todos os elementos, insisto, da modernidade de Galicia, non? Tamén da arte e da cultura galega, como pode ser a Catedral de Santiago, por exemplo. Imagino que estos diques vos sonarán, os que sodes daqui. Bueno, insistimos que as películas nunca se proxectaron mudas. O cine mudo non existiu. As películas sempre levaban ou ben un explicador, como neste caso estou facendo eu, ou ben levaban música en directo, pero as películas nunca se proxectaron mudas. Non existe o cine mudo. Por eso me atrevo a facervos estes comentarios. Bueno, vedes que é moi parecido que ainda que vos teño unhas sorpresas agora. Tranquilos, que vos teño unhas sorpresitas. Bueno, pois isto é Ferrol, que prácticamente, se facemos estes planos hoxe, bueno, pois notaríamos realmente bastante diferencia respecto aos, aquí non o vedes, pero os bosques están pelaos, non hai vegetación. Mira, Puente de Eume, vamos a deixar o de Puente de Eume, que son 4 cousas. Mira, está o mismo, vedes que non hai estos bosques de eucaliptos dominantes que temos agora, que non nos permiten ver a paisaxe. Hai cabanas e tal. Agora vamos a ver o Castelo de Andrade, que está aí ao fondo, pero a ver, a película en sí mismo é dura de ver, porque non é como a película de Gil. Esta é unha película producida para ser exhibida na exposición de Sevilla do ano 29. Bueno, aquí tedes o Torreón dos Andrade, e xa está. Bueno, ahora vos invito a que vayades a un lugar que espero que non reconozcades. Un minuto. Isto pertenece a unha película de ficción que se chama La Casa de la Troya. Eso é que tedes vendo é Betanzos, ainda que non o parezca. Supoño que os que sodes de Betanzos, incluso os que sodes de Betanzos, vos quedaréis moi sorprendidos de ver estas imaxes. Porque as imaxes non están en ningún sitio, poucas veces se poderon ver. Vedes os traballadores que levan a madeira e además en traveling, en barco, pero en traveling, un movimento de traveling. Antes vimos panorámicas e agora sí podemos ver traveling. Aí tedes unha colección de horrores bastante potente. Vamos a ver un planiño de Betanzos, que é un planiño bastante chulo. Bueno, este non, o que ven agora. Ves?
moi bonita. A entrada, digamos, a porta de entrada de Betanzos, que vedes que diferencia ten a respecto como estaba no ano 1924, que foi cando se rodaron estas secuencias. Bueno, e esta quixera facer unha pequena homenaxe aquí aos meus colegas, compañeiros de mesa, a Elena, porque fixe un traballo grandioso que a mí me chamou moita atención, ese obradoiro que fixo sobre os camiños da auga e sobre a auga, que me gustou moitísimo, e a Loi, porque fixe tamén un vídeo que se chama con outra compañera, con Ana Amado, que se chama Lavadoiros, e como dice, bueno, pois como unha forma de homenaxearos a ambos os dous, pois teño isto. A ver, que vos guste que para vos, Ese é como seríamos o tonto del pueblo, e aí tedes o que tedes. Un lavadoiro de 1926. E pertenece a unha ficción que se chama Carmiña Flor de Galicia. Non? Os camiños da auga. Vádelo ver máis fácil despois, pero bueno, máis evidente. Pois é máis o cine, todas estas persoas xa non están con nós, pero todas siguen vivas de algún xeito. Nadie muere de todo se le filma unha película, decía José Gil. Bueno, pues gustou o homenaxe, sí, homenaxe de tal. Bueno, e xa para rematar, vou vos poñer dúas cousas que nunca se viron en Ferrol na vida e que nunca se exhibiron por ningún lado. Son unhas películas feitas por un aficionado ferrolano que se chama Bernardino de Lamas en 1925. Nunha vamos a ir a Buño e noutra vamos a ir a Valdoviño, pero estas pelis son inéditas. Están sin restaurar, pero bueno, aí tedes Buño. Vemos esas caras, vemos, como lle dicían, o autor destas imaxes tamén era xornalista, escribía, fixe unha reportaxe sobre esta visita, e estos que están, todos os personaxes están aí ca oleiría de Buño, non paraban de dicirlle, nós non somos de carne, nós somos de barro. Estaban constantemente dicindo eso, que eran de barro, porque toda a súa vida, todo o seu quefacer, o seu día a día, xiraba en torno ás oleirías e aos cacharriños de barro que hai, non? Entón, bueno, pois é un aficionado, vedes que ten erros no paralaxe da cámara, porque é moi difícil gravar coa cámara que fixo estas imaxes, pero aí podemos ver máis ou menos o mundo de Buño. Todos miran a cámara sin problema. E por último, vamos a ir un momento de felicidade. Estou que estades aquí, coñecedes Valdoviño, vamos a ir a Valdoviño, agosto de 1925, unha tarde de verán. Aí van, este día, aí vai un pintor que se chama Imeldo Corral, supoño que vos sonará, un gran lindísimo pintor, está aí. Quedaron para ir a comer uns percebes despois, non se sabe onde, porque veredes que Valdoviño está moi cambiado. Non sei se tedes na imaxe de Valdoviño, aí na praia, tedes esa imaxe, tedes as casas, imagino, todas as construccións, pois vamos a facer unha viaxe no tempo e ver como era en 1925 en agosto. As películas están sin restaurar, insisto, pero bueno, me pareció interesante que a virades. E bueno, a xente está contenta, felices, como posan.
Vedes que van vestidos de, bueno, pois ben. Mirade que non hai casas por ningures, por detrás, non hai un só edificio. Me parece moi interesante. E isto é o territorio de Valdoviño, pero con 100 anos menos. Un destes é Imendo Corral, o pintor. Bueno, a xente é feliz, é como as tardes do verán nunha praia. Isto fixo un aficionado cunha cámara que se chamaba de 9,5, unha Pate Baby, moi sinxela, e logo tiña pa ti esta de central de atambre que xixes que che puxera que un minuto e xa poño e xa acabei. Bueno, esa central foi diseñada e construída por gran arquitecto Antonio Palacios e, bueno, non é máis que unha excursión, pero podemos ver bastantes planos do periplo do río antes de chegar á presa. Vemos que, insisto, que a grande parte dos montes están sin árbores. Bernardino decía que lle parecía indignante que para subir a Chamorro, a ermita de Chamorro, non houbera un só árbol no itinerario de subida. Mirade como está ahora. O sea, digo, a mí me chama moita atención. Mira, tedes aí o balneario. Bueno, non sei que a mí me gustan moito estas imaxes, pero mellor me paso defendéndoas, pero me parece o único xeito realmente de viaxar ao longo do tempo por un territorio, por unha paisaxe.